Aventura co compás máxico. Grazas ao compás máxico faremos unha viaxe climática inesquecible. Viaxaremos polo mundo como auténticos exploradores. Comezamos o desafío. Abróchate o cinturón que arrincamos! Poremos rumbo para a tundra, un mundo branco xeado. Aquí os animais, como os osos polares e os renos, dan unha lección de resistencia. Con temperaturas baixo cero, aprenden a sobrevivir en condicións extremas. No próximo destino, sentiremos o sopro quente do deserto. Leva contigo moita auga, porque ali haberá pouca. Os cactus e os camelos demostrarán ser os mestres de adaptación, amosando que mesmo coa seca se pode seguir adiante. Chegaremos á selva, un paraíso verde e vivo, con árbores xigantescas e animais fascinantes que se atopan por todas partes. Outro dos destinos serán os bosques e as grandes pradeiras do Piamonte italiano. Aquí esténdense longas chairas cheas de vida. Coñeceremos como os ecosistemas traballan en armonía para sustentar tanto a flora como a fauna. Un espectáculo cheo de serenidade e equilibrio. E finalmente voltaremos ás nosas orixes a Galicia, co seu clima continental e os bosques húmidos, cultura viva e a brisa atlántica que fan desta terra un fogar único. Así, con esta viaxe veremos o impacto dos climas nos diferentes territorios. Nunca subestimes a túa contribución coa conservación do planeta. E lembra, aprende, actúa e comparte. Xuntos podemos coidar o planeta. Comezamos a aventura?